Compañeiros, aquí estamos entre abellas, pero cuidado que as abellas están ben metidiñas aquí nas colmenas, que hoxe chove, fai frío e non é tempo para elas, onche de pico fino, e tamén estánse protexendo destos rumores que chegan aquí desta chegada do abellón oriental. Como é ese abellón oriental? Bueno, la Vespa orientalis es similar a la Vespa velutina o la Vespa crabro que ya conocemos. Todavía no llegó aquí, esperemos que no llegue nunca, pero bueno, está en Andalucía. Andalucía sí que la ha ocupado entera y en el momento de que llegase, pues tendríamos que tomar unas medidas similares a las que ya tenemos con la Vespa velutina. Son muy agresivas esta nueva especie. Similar, no es que sea especialmente más agresiva. Ella lo que pasa es que es un depredador de las abejas y claro, nos va a atacar las colmenas y va a intentar entrar a comerse las abejas, sí. Eu estou aquí, por exemplo, no monte e quero diferenciala, non sei se é velutina ou é oriental. Se diferencia claramente. De lejos tiene una coloración más bien anaranjada y de cerca verías que en el abdomen tiene entre el segundo y el tercer anillo unas franjas amarillas muy claras. Pois tomade nota, compañeiros, tomade nota porque é moi importante que saibamos diferencialas que non son a mesma especie. Marita, tío que tes aquí tamén ben diferenciados son dous sistemas para protexer as túas abellas, para protexer as colmenas. Sí, bueno, teño o fondo sanitario de plástico, que é o comercial que está ahora no mercado, que xa trae a piquera reducida ao tamaño para que non entre a velutina, e logo o amarelo é un método casero dun excluidor de reina que se corta, se engancha aí na piquera, porque polo tamaño do oco a velutina pois non pode entrar na colmena. Así as abellas non están estresadas, eso sí, non poden salir a pecorear moito porque a velutina está adiante, entonces tens que alimentalas. Claro, é como telas aí entre as rexas, non, pero para protexelas, para telas coidadiñas, porque claro, que máis podemos facer para protexernos, non? Que protocolo podemos tomar? Aparte de las medidas que se hacen, habría que hacer un plan piloto en un área de unos 10 kilómetros de diámetro para utilizar las medidas que conocemos, entre ellas está el trampeo, pero bien hecho, sin coger otros insectos que no sean velutinas, eso no lo podemos hacer, y utilizar biocidas con pocos efectos secundarios para poder hacer un control de la plaga. Hai ustedes opinión de dous expertos, hai que organizarse para loitar contra esa posible chegada do abellón oriental. Esperemos que non chegue aquí, compañeiros. Claro, esperemos que non chegue, pase un minuto das 12 do mediodía, grazas Óscar, pero aquí Xiana Alborco xa temos no plató, que tal Xiana? Moi bons días. Pois xa nos advertiches que, bueno, pois que é probable, dicir, pois como pasa con todas as especies invasoras, non? Que ao final, pois acaben chegando. Que é probable, Rocío, porque especialmente o que fai a Vespa orientalis, igual que a velutina, está xa fecundada, lista para ter fillos a seguinte tempada, e cando está fecundada ao final do seu ciclo, por aí a finais do outono, agóchase e pódese agochar a mellor nunha macetiña de terra ou nun tocón de madeira e despois eso ven desde a súa zona de orixe nos mercantes e chega aquí, tarán, cheguei, tipo alien e pode invadir. Totalmente. Bueno, pois se iso sucede, estade moi atentos porque imos a tratar de distinguila, Xiana, se che parece. A verdade é que ten un aspecto moi característico en canto a comecemos a ver, xa vostedes de seguido a van a identificar. Aquí temos, digamos, a esta nova convidada da que estamos a falar, o abellón oriental, a velutina e a abella común. Que nos dirías, Xiana, para distinguilas? O avespón oriental é igual que unha vespa velutina e igual que a vespa crabro, quero dicir, é o mesmo xénero, vespa e despois o apelido. Podémolo diferenciar ben da velutina xustamente por esas bandas amarelas que non chegan ata o final do abdome, que son moi características delas, e o cor roxizo. Entón imos ver roxo, amarelo, o tamaño tamén, pero claro, o tamaño sempre é máis difícil porque os adultos, obreiras, os machos e as raíñas teñen diferentes tamaños, pero máis grande que a velutina. Diferenciala moi importante do noso avespón autóctono, a vespa crabro, que tamén é moi grande e ten o seu abdome amarelo ata o final. E finalmente dunha abella perfectamente a imos diferenciar, especialmente porque é moito máis pequeniña, claro. Exacto. Xiana, que características teñen, non? Digamos, estes abellóns orientais, porque aquí estamos repetindo todo o tempo eso de que son máis voraces, máis rápidas, que as fai máis temibles que a velutina, Xiana? Pois o que dixeches agora é o punto chave, Rocío, que son moito máis voraces. Son máis grandes, pero eso non debería significar nada, pero a súa ecoloxía, o seu comportamento é incluso máis agresivo e máis voraz que a velutina. Sí, un marrón absoluto. E ainda por riba, poden chegar a ocasionar máis problemas de saúde pública, como aí ben o indicamos, con ese aguillón e ese emoji de perigo, porque son máis agresivas, como acabo de dicir, pero tamén tenden a facer os seus niños en zonas máis urbanas.
problemón, onde hai máis xente. Porque teñen como máis facilidade para facer fendas, meterse e agocharse, non? Exacto, van usar esas zonas e ademais está pasando porque en Málaga e en Andalucía xa leva moitos anos ali introducida, tamén en Valencia, que foi o primeiro sitio da España onde se detectou. Están vendo que lle gusta esa zona entre a praia e a cidade, porque teñen moitos edificios onde poñer os niños e ademais tenden a poñer os niños soterrados, ou seja, que aínda máis perigo, e nas fendas, como ben dicías, e atacan antes que as velutinas semella. E logo, que estamos vendo tamén aquí sobre a súa alimentación, porque claro, digamos que son como moi omnívoras, pero aquí no caso galego, que xa non lo contaches, Xiana, no termómetro, ollo cas uvas, non? Efectivamente, ollo con moitos cultivos dos que tamén estamos, pois sacamos un rendemento económico. Os adultos da avespa orientalis, do avespón oriental, gustalles comer maiormente carbohidratos e azúcares, e van a ir as froitas, e que van a ir aos pexegueiros, maceiras, pereiras e uvas. De feito, en Exipto e en outros lugares da Arabia é un problema nas palmeiras datileiras. Gustalles eses doces, pero as larvas aliméntanse de carne. Entón, as larvas, que son uns larvóns, as adultas que vayan por aí a pecorear, non a cazar, vanlle dar as proteínas, que é cando collen as abellas, cando van aos colmeares. E é unha pasada, porque estaba escoitando un apicultor de Málaga e dicía, unha velutina, un ataque de velutina pode aguantar unhas semanas e os apicultores podemos manexalo, pero a orientalis, desde o primeiro día que a detectou nas colmeas ata que empezaron a morrer as colmeas, pasaron 3 días, Rocío. Muitísimo máis agresiva. Fixeron un estudo en Israel e unha soa orientalis pode matar 33 abellas nun día. Claro, multiplica por todos os individuos e iso que os niños teñen menos poboación que os de velutina, pero ela é máis millor cazadora. Pois imos a seguir vendo curiosidades porque, de feito, unha delas, Xiana, é que matan por gusto, é dicir, que non son como as velutinas, é dicir, que matan abellas porque sí, non? Que son máis agresivas. Sí, son máis agresivas. Sí, a ver, por gusto, pero por gusto de comer, porque o que fan, e que non sei se algunha vez o biches, é moi curioso de ver, a velutina fai igual, e a crabro tamén. Collen a abella e vanse a un arbusto, cólganse coas patiñas de atrás, entón quedan cabeza abaixo. E aí limpan a abella, sacanlle a cabeza, sacanlle o abdome, elévanse o tórax, que é onde están todos os órganos que teñen proteína, para a colmea. O que pasa que a orientalis vai matar moitísimo máis rápido e en moitísima máis cantidade que a velutina. E ainda por riba, Rocío, aí ves a avespón oriental cunha placa solar. Sí, eso que significa? Unha, que lles gusta esa enerxía alta e conseguen facer máis enerxía grazas a súa certa fisionomía, pero tamén voan cando vai moita calor, que isto a xente o sabe ben, que coa fresca as velutinas voan máis, e o mesmo os nosos insectos. Nas horas de moita calor do día tenden a parar, pois a orientalis non. Pode seguir con toda a calor. Como que se retroalimenta dese calor, efectivamente, ainda por riba. E o veleno que nos preguntamos antes tamén na mesa, a xente dirá na casa, boa, se a xente morría cas picadas das velutinas, co abellón oriental, estamos igual. Estamos igual, o que pasa que, como estamos dicindo, o seu comportamento, o ser máis agresivo e ao poñer os niños en zonas con máis persoas, pode ser un problema engadido. Ainda por riba, o que están dicindo é que a mellor imos ir destruir un niño de velutina e podemos atopar no chan un de orientalis, e se xunta a fame coas ganas de comer. É dicir, poderían convivir ambas as dúas? En principio, semella que sí, que non se sabe que vai pasar se solapan o territorio, porque ao final isto é terreo que non coñecemos, porque unha especie no seu lugar de orixe non se vai comportar igual que no lugar que invada. Claro. Pode haber diferenzas entre elas, entón a mellor esta acaba botando fora a outra. A velutina, pero en por principio último, é máis Xiana, seco e caluroso o seu clima, o sea que en principio igual zafamos. Claro, o que pasa é que din que podería adaptarse porque ten moita capacidade de adaptación, entón, quen sabe. E a última, Xiana, o que están reclamando tamén os apicultores é precisamente iso, investigación, que se estudie, non? Para protexernos, porque podería acabar co sector, non? Totalmente, Rocío, hai que pensar que non podemos deixar os apicultores sós, dous, porque podemos ver que pode atacar a outros cultivos que teñan impacto na nosa economía, e tres, a nivel saúde pública. Ao final nos gusta estar por aí adiante e ademais están facendo moitos problemas nas praias, así que moita investigación para tentar atopar esa loita biolóxica e tamén para estudar a especie, porque é diferente a velutina, entón non vai valer as mesmas cousas que estamos usando coa velutina. Efectivamente, unha nova ameaza.